Unha vez rematada a cabeceira sur da Ponte do Burgo e tras finalizar a preparación do taboleiro para instalar a varanda, o Goberno municipal céntrase agora na cabeceira norte. Unha nova fase na que se renovarán todos os servizos desta avenida, dende a rede de pluviais pasando polo lumeado público e finalizando coa rede xeral de suministro de auga. Justamente neste último servizo é onde está a principal novidade deste proxecto, xa que por primeira vez en Pontevedra empregarase a técnica de encamisado. Un encamisado consiste en meter un tubo por dentro de outro, vale? E en vez do tubo de fibrocemento que hai agora, de 600, pois poñer un tubo de un poliuretano, non sei exactamente cal é o nome, teño por aquí apuntado, pero de polietileno de 560, vale? Que dá as mesmas prestacións que son absolutamente necesarias. O que é un avance é facelo con este tipo de tubo de polietileno, con facelo con este diámetro e facelo con unha rede destas características. É a primeira vez que se vai facer en Pontevedra. Co obxectivo de renovar os servizos en Domingo Fontán, a partir do luns 21 cortarase o carril dereito desta avenida. Polo tanto, prohibirase a circulación dende a Ponte das Correntes cara a Ponte do Burgo, agás residentes e servizos. Dentro do pabellón, en outro sentido, sí que se pode circular. Vale? Se un entra pola Ponte de Santiago, pode xirar á esquerda e tirar cara a Pollo, cara a Vila García, etc. O que non se pode facer ese percorrido en sentido contrario. O Goberno municipal non quiso establecer ningún prazo de execución para a renovación dos servizos. O que se anunciou foi o orzamento co que contará esta actuación, que ascende a 77.000 euros.